A nosa comunidade é a autonomía de España con máis residentes vivindo no estranxeiro. A diáspora galega conta con máis de 500.000 de galegos vivindo repartidos polo mundo. Hoxe estamos no Obradoiro para comprobar canto saben os galegos sobre migración e retorno. No mundo hai máis de 500.000 de galegos empadroados, segundo datos do INE. Saberías dicir que países hai máis galegos empadroados, por orden de maior a menor? A Argentina, o Brasil e Cuba. B. Argentina, Suíza e Venezuela. C. Argentina, México e Suíza. D. O Reino Unido, Alemaña e os Estados Unidos. Eu creo que é a B. Podes a B. É incorrecto. Como en Latinoamérica había moita xente, moita migración, Argentina e Venezuela. Argentina e Venezuela, Suíza era. Sí, houve unha, eu penso que esa. Incorrecto. C. Incorrecto. B. É incorrecto. En Argentina e Venezuela xa é unha... Para min é o dos que máis hai. En Brasil hai menos, eu creo. Vale, e a resposta é correcta. A. Correcto, moi ben. Opción A. Correcto, moi ben.